Ola, moi bo día a todas e a todas. Hoxe estamos Teresa Furelos, que é a xefa de Servizo de Servicios Sociais e tamén de Igualdade, máis eu, para presentar toda a programación que preparamos para este mes de marzo, con motivo do 8 de marzo, non? O celebraremos, como todas sabemos, o día 8 de marzo se celebra o Día Internacional da Muller. O celebraremos dunha forma especial, totalmente condicionada por las circunstancias tan dramáticas que estamos a vivir. Un día que non pode pasar inadvertido, sobre todo ante a actual situación de retroceso que se está dando dende que comenzou esta situación de pandemia que xa dura un ano. Estamos perdendo os espazos e igualdade conquistados na última década de unha forma bastante clara. Non é unha percepción, é unha realidade avalada por datos. Os actos principais do 8 de marzo darán comezo cunha lectura dun texto e o fallo do premio e a entrega do premio Xoana Torres. Eu, dende aquí, quero... Estáme sonando o teléfono, non sei se está interferindo na... Nos, como decía, leremos un texto e o fallo do premio Xoana Torres. Eu, dende aquí, quero pedir moita prudencia a todas as persoas que se sumen ás convocatorias previstas. Somos moi responsables e estou segura de que todo vai a ir ben, como foi sempre, cumprindo todos os protocolos establecidos polas autoridades sanitarias. O 8 de marzo é un día moi importante, importantísimo na reivindicación da igualdade de xénero por moitas razóns. Na moción conxunta que se aprobou no pasado pleno do 25 de febreiro, citamos o informe sociolaboral das mulleres en Galicia, correspondente ao ano 20. Este informe reflicte que a pandemia expulsou do mercado laboral a miles de traballadoras galegas que se viron obrigadas a asumir novamente os cuidados e atención de dependentes e crianzas ao seu cargo. Segundo eses datos aportados, o 77% do emprego destruído é femenino e aumentou a taxa de temporalidade entre as mulleres. Neste documento tamén se pon de manifesto que, aínda que no ano 2009 a fenda salarial se reduciu en 2,6 puntos, uns 150 euros máis menos, de seguir este ritmo, faría falta 300 anos para acadar a equiparación salarial total entre homes e mulleres. Esta desigualdade salarial é común en todas partes, en todos os países. Segundo un artigo publicado recentemente no País por Miguel Ángel García Vega, o mundo sumaría 23 millóns de euros o seu Produto Interior Bruto se se cumprise a desigualdade si se suprimise a desigualdade entre hombres e mulleres, Unha desigualdade que a crise provocada pola pandemia está agravando. Segundo o análise da UGT, en base aos últimos datos de emprego facilitados polo Ministerio de Traballo de antes de onte, as mulleres representan xa case un 60% do desemprego en Galicia e tamén un 60% dos ERTES. De feito, recordan que no mes de febreiro o paro baixou en Galicia entre os homes e, sin embargo, subiu entre as mulleres. Neste ano 21, Nacións Unidas elixiu como lema Mulleres lideresas por un futuro igualitario no mundo da COVID-19. Con el, preténdese visibilizar os enormes esforzos que realizan as mulleres e nenas de todo o mundo por forxar un futuro máis igualitario e recuperarse da pandemia. E a ese liderado apelamos, tal e como recolle a moción conxunta, para seguir traballando e conquistando espazos de igualdade. Sabemos que o camiño é longo e difícil, que as fendas de xénero persisten, que a desigualdade e a violencia de xénero, en especial a violencia machista, que tamén se incrementou durante a pandemia, están presentes en todas as esferas da nosa sociedade. A igualdade de xénero
implica igual visibilidade, empoderamento, responsabilidade e participación no ámbito laboral, na promoción profesional, na asunción de parte do traballo de cuidados, na organización familiar, na corresponsabilidade e no respeto á condición sexual dos diferentes colectivos LGTBI, das mulleres, en fin, de todas as mulleres. Por iso é moi importante, dende as institucións públicas, facer fronte á discriminación e poñer todos os medios necesarios ao alcance para acadar unha igualdade plena. Ese é o camiño no que estamos traballando dende Compostela, dende o Concello de Santiago, dende o Departamento de Igualdade da nosa institución. O vindeiro luns, como dixen, celebraremos este Día da Muller con esa lectura citada anteriormente, co fallo dos premios Xona Torre. Como ben sabedes, o obxectivo do certame é recoñecer, valorar e impulsar todo tipo de traballos científicos, literarios e audiovisuais que recuperen a historia social e política das mulleres galegas en todas as súas áreas de coñecemento. Durante todo o mes de marzo, a partir do día 8, temos programadas unha serie de actividades que nos contará agora Teresa, que baixo a marca creada na edición anterior, no ano pasado, por Noa Díaz, Artellando o Feminismo. Pareceunos que era unha marca fantástica que chama a participación, a coordinación, o traballo conxunto, partillado entre todas as mulleres. Creemos que se plantexa un programa moi interesante que toca todo o femenino dende diferentes perspectivas, que ademais completaremos dentro dunha semana. Aquí volveremos para presentar todas as actividades que estamos a preparar no ámbito rural de Compostela. Eso dará para outra rolda de prensa, pero que xa tamén se incorpora neste mes de marzo actividades múltiples, todas condicionadas polas circunstancias, que evidentemente condicionan moitísimos os aforos, pero non queremos renunciar ni esquecernos das mulleres do rural de Compostela, que é moi amplo e que está resultando unha dos traballos máis fructíferos en materia de igualdade para nós. Entón, nada, pasolle a palabra a Teresa. Bo día. Dende o Departamento de Igualdade do Concello de Santiago, tal e como dixo Mercedes, existe unha profunda interese por promover un modelo de relacións sociais positivo que empuxe a sociedade a unha convivencia baseada no respeto e na igualdade. Por iso, valorouse a necesidade de organizar unha campaña composta por diferentes accións co obxectivo de crear un espazo no que as persoas de distintos colectivos con especial preocupación por la igualdade entre homes e mulleres puideran compartir, expoñer e reflexionar sobre esta problemática e acadar formas de pensamento. A campaña consistirá nun conxunto de accións encamiñadas a animar a sociedade compostelá a implicarse de xeito activo na transformación social, fomentando a toma de conciencia na igualdade de dereitos e de oportunidades, recoñecendo a contribución da muller ao desenvolvemento social, económico e cultural, dando tamén visibilidade ás desigualdades aínda existentes, promovendo a reflexión e os espacios de creación conxunta e facilitando ferramentas prácticas para desenvolver recursos a favor da igualdade real entre homes e mulleres. As xornadas que se establecen no programa que despois paso a expoñer pretenden ser un espacio de intercambio e tamén de aprendizaxe. Están dirixidas a todas as persoas interesadas en acadar unha cidadanía responsable dende a participación activa, contribuindo de forma individual a unha construción colectiva. Con esta campaña, o Concello quere manifestar
o compromiso para apoio da igualdade entre homes e mulleres coa promoción dos servicios de igualdade que o propio Concello pon a disposición da cidadanía, que os ten os 365 días de año ditos recursos. Promover tamén a participación non só das mulleres, sino tamén dos homes nas actividades promovidas polo Concello con motivo do 8 de marzo. E despois o que pretende como obxectivos específicos é desenvolver accións e camiñadas a fomentar o empoderamento feminino e igual desenvolvemento entre hombres e mulleres, mostrar conceptos e principios propios da sensibilización en materia de igualdade a través de unha programación amplia e variada que pretende chegar a todos os colectivos. Tamén promover unha maior convivencia e benestar na comunidade. Se ben en anos anteriores o 8 de marzo consistía nun único acto, dende o ano pasado se creou o espazo de Artellando Feminismo, como ben di Mercedes, coa man de Noa Díaz, agora parlamentaria no Parlamento Galego. Pensamos en que esta marca de Artellando Feminismo representa perfectamente o lema do Concello de Santiago e non quisimos renovala e por eso a continuamos neste ano. Como ben dixe antes, consistía antiguamente en un solo acto, pero este ano, coa colaboración tamén do Departamento de Acción Cultural e da Concellería de Acción Cultural, da que tamén é responsable Mercedes, hemos construído unha serie de actuacións durante todo o mes de marzo co interés de que fora variada, que chegara a todos os públicos, combinando conversatorios entre persoas moi importantes e que reflexionan e que nos hacen reflexionar a todas as persoas e concertos de unha xoven artista que será no teatro principal de 21 anos para chegar tamén a xente máis xoven. Como estos actos é moi difícil expoñelos aquí, hemos creado unha páxina web donde está recollido todo o programa, os relatores que van a intervir nas diferentes relatorios, un pequeno relato do seu currículum para que sepamos por que foron designados ou señalados para formar parte destas reflexións que queremos compartir con eles, e as inscripcións. Principalmente, case todas as actividades son en formato online, porque, como ben di Mercedes, chamando a precaución, nós non vamos, dende logo, a contribuir a non respetar as normas que son marcadas para contribuir á eliminación da pandemia, pero en algúns actos, como pode ser el del concerto de Xoana, que es el viernes día 12, en el teatro principal, contando con un aforo limitado previa retirada de entradas no teatro principal. Co cal, nesa páxina web, artellandofeminismo.com, temos persoas detrás desta páxina web gestionando e resolvendo calquera duda que a cidadanía poda encontrar. La inscripción é gratuita, la entrada en todas as actividades, por supuesto, é de balde, e non ten límite nada máis que o teatro principal, é a única actividade que ten as restriccións que marca a normativa vixente. Tamén me gustaría destacar que o Departamento de Igualdade non só traballa para
para os días 8 de marzo ni para o 25N, sino que traballamos durante todos os meses do ano. Temos neste ano proxectos que nos ha levado moito tempo por en marcha, moito sacrificio, que supón un gasto importante por parte do Concello, unha inversión económica importante. Son contratos para que o Departamento de Igualdade poda ir máis alá do que leva atendido todos os días do ano. A partir do 1º de abril se porán en marcha. Estos son a xestión toda da Casa Xoana Torres. A Casa Xoana Torres, polo COVID e por las medidas, estivo parada durante todo este tempo. A partir do 1º de abril ten interés especial esta Concellería en volverla a abrir e vai ter cara e visibilidade, porque vai haber persoas detrás dela para tanto xestionar o espazo, o uso de espacio por parte das asociaciones, como para servir como un punto informativo de cara a toda a cidadanía, tanto a mulleres como a homes que queran contribuir ao uso de dito espacio. Outro contrato importante e outro programa importante que temos que imos por en marcha a partir do 1 de abril é toda a programación dos centros escolares de programas de sensibilización en prol de la igualdade. Va a haber un equipo de 3 persoas especializadas, pedagogas, axentes de igualdade, que van durante 2 anos a organizar actividades de prevención da violencia e de fomento da igualdade nos centros escolares. Non son nos centros escolares de rigor, centro de enseñanza de institutos de enseñanza primaria e de infantil, sino tamén a centros especiales de empleo e a centros de formación profesional. Por último, tamén imos recuperar toda a programación de Territorio das Mulleres. A marca Territorio das Mulleres é unha marca que, si ben naceu fai anos, cando neste Concello gobernaba Compostela Aberta, este equipo de goberno cree que esa Territorio das Mulleres é o suficientemente importante para mantelo. Vamos a seguir a través de Territorio das Mulleres, a través das redes sociales e de todo o que implica la difusión de toda a actividade que poida existir a través da Concellería de Igualdade. Ni que decir ten que tamén o Centro de Información da Muller está aberto e a disposición, ten unha asesora xurídica, unha psicóloga e unha traballadora social que están a disponibilidade da cidadanía para atender cuanta demanda e cuanta necesidade de información e orientación e xestión de recursos estén necesitada cualquier muller ou cualquier familia neste Concello. Ben, así un pouco por resumir brevemente as cousas que temos preparadas. A partir do día 8, día 9 haberá o primeiro dos coloquios con Marilar Alexandre e María López, autoras do libro Movendo os marcos do patriarcado, o pensamento feminista de Emilia Pardo Bazán. Neste ano 2021 se cumpren, creo que, os 180 anos do seu nacemento na Coruña. Nos queremos celebrar tamén, porque dende Cultura estamos traballando en un programa que ten que ver ca Compostela literaria, neste caso das mulleres, e unha das protagonistas este ano vai a ser dona Emilia Pardo Bazán, porque ela viviu un ano en Compostela,
coñecía moi ben a cidade e varias das súas obras pois aparece Compostela como marco, non, como escenario. Neste acto pois será conducido por unha importante feminista que é María Xosé Porteiro. Os quinquilláns, que levan moitos anos traballando sobre Rosalía, están producindo un vídeo para nós que reflexa tamén a Compostela da nosa máis ilustre universal poeta que é Rosalía de Castro. Se vai a proxectar a través de streaming no día 10. O día 11, Carmen Fernández Morante, que é a decana de Ciencias da Educación, importante feminista da nosa cidade, que traballa en moitos temas da educación sobre igualdade de xénero, pois vai a presentar un versatorio, que contará coa participación do profesor Miguel Lorente, que estivo xa o ano pasado, tamén en Artellando Feminismo, a periodista Cristina Fallarás e Consuelo Sánchez de Naranjo, que é asesora da subsecretaría do Ministerio de Cultura e Deporte. O día 12 pois teremos a presentación de Xoana, esa novísima cantante que ca súa banda pois ofrecerá un concerto no Teatro Principal que, bueno, representa moi ben Xoana, unha rapaza de 21 anos, pois o pensamento da nosa xuventude, non? Da nosa mocedade con respecto ao seu papel na vida, non? Do novo papel das mulleres que nos reivindicamos, que se reivindican dende moi cativas. E o día 16 haberá un coloquio online coa psicóloga Claudia Pradas sobre como afectan os roles de xénero na nosa vida diaria. Marisa Vidal Collazo, o 18, nun faladoiro tamén, ela pertence á Asociación de Mulleres Cristiás e Seria, experta en teoloxía e feminismo. Nesta conversa pois nos trasladaremos ao século IV o século IV para presentar a Exeria, esa escritora hispano-romana galega, se di que galega, da Idade Antigua, coñecida pola súa obra Itinerarium Egeriae. Será tamén pola tarde. Sabedes que a través dun compromiso con esta asociación que nos solicitou hai meses que se lle dera o nome de Exeria a unha praza, que vai a ser a praza esta que se crea, se xenera agora na entrada, en Rodríguez de Biguri con Concheiro, nesa praza que está neste momento a Xunta de Galicia en execución, vaise denominar Exeria. Imos tamén colocar ali unha peza escultórica para celebrar a esta importantísima escritora, probablemente a primeira peregrina documentada da historia, non? Documentada, peregrina non a Compostela senón a Xerusalén, pero moi importante. Tamén quero decir que dende Cultura estamos creando unha bolsa Exeria de residencia de creación literaria, que este ano se convoca para Xerusalén. Imos mandar a unha escritora de Compostela a Xerusalén, eso xa será obxecto de outra presentación. Para rematar a programación deste mes de marzo, o día 23, unha importante e moi nova historiadora de arte e divulgadora da perspectiva de xénero, Eugenia Tenenbaum, pois nos vai a propoñer a través de unha conferencia, nos propón unha revisión feminista da historia da arte. E remataremos o 27 de marzo proxectándose nun autocine en Salgueiriños a proxección de María Soliña, esa produción de Ignacio Villar, que recreou a figura desta muller que naceu no século XVI, creo que na mitade do século XVI, en Cangas de Morrazo, que foi condenada no 17 pola
Santa Inquisición que pois Ignacio Villar recreou a través desa produción tan importante que non está estreada nos cines, pero que si anda pois movéndose nos espazos públicos de toda Galicia, non? Para inscribirvos nas actividades online, pois tedes que ir a esa web da que falaba antes Teresa, ao apartado de programa, no cal tamén pois atoparedes toda a información detallada de cada unha delas. Non sei se nos enrollamos moitísimo, pero algunha pregunta? Eu vou completar no programa e a semana pasada lle preguntamos a Bugallo se recibiredes algunha notificación de que fose haber algunha manifestación en Santiago. Dixo que non sei se seguides ter noticias de que vaya a haber. Sí, a ver, eu polas noticias que temos a través de solicitudes que nos fixeron colectivos feministas para o 8 de marzo, elas solicitaron, como se fai habitualmente, a subdelegación do goberno, pois as actividades que hai previstas. Creo que unha manifestación e unha concentración pois similar a que houbo aquí na Praza do Obradoiro, similar a que houbo o 25N, pero non sei máis ao respecto. Non depende de nos autorizar este tipo de actividades. É unha pregunta de María Teixeiro tamén relacionada con este tema. A delegación do Goberno en Madrid vende prohibir as manifestacións do 8N. Quería saber se o Goberno municipal respalda as marchas convocadas e se a Concelleira vai asistir á manifestación de Santiago. A ver, nos, repito, non autorizamos estas cousas, o teñen que facer aquí a delegación do Goberno en Galicia. Entón, si recibimos, si evidentemente non se lle vai a autorizar, evidentemente nos non temos nada que decir, absolutamente nada. Eu teño claro que as cousas se farán con sentido común, quero dicir, no caso de que se autorice, se van facer como se fixeron sempre, con moito sentido común. Igual que se fixeron recentemente con motivo do 25 de novembro. Houve unha concentración na Praza do Obradoiro onde todo o mundo gardaba pois a distancia perimetral exixida polas autoridades sanitarias, como se fixo cas convocatorias de diferentes colectivos, é dicir, como se fixo con hostelaría en varias ocasións, como se fixo con colectivos vinculados ao tecido cultural de Galicia, o tecido cultural de Santiago de Compostela e outras concentracións de outras colectivos diversos. Eu claramente creo que a xente moi sensata que, dende logo, eu vou celebrar este día pois como o fixen sempre, reivindicando pois de outra maneira o que queremos reivindicar, non? Que esa igualdade pola que levan traballando moitas xeracións e que levamos traballando a miña e as das miñas fillas, non? Eu creo que hai que chamar á prudencia, o dixen ao principio, e as cousas se teñen que facer sempre guardando pois as premisas que indican as autoridades sanitarias, que ao final son as que teñen que decidir. Polo que escoitei esta mañá na radio, a delegación do Goberno está á espera de que as autoridades sanitarias da Xunta de Galicia determinen si se pode ou non se pode facer. Nos faremos o que nos digan as autoridades que nesta ocasión pois teñen as competencias para dictaminar. Hai outra pregunta tamén de María Teixeiro sobre o Salaiago. Pregunta se houve algún contacto recente ca propiedade e que lle parecen as críticas sobre o tapiado con paneis de Fimapán. Pensa que é a mellor solución? Pregunta. Sobre o tema da Sala Iago, hai tempo que non se fala ca propiedade. Evidentemente a propiedade sabe o que ten que facer, que é fundamentalmente conservar, como marcan todas as leis de patrimonio de todas as administracións públicas, que
nunhas condicións de ornato, salubridade e seguridade mínimas para que se conserve como debe, non? Evidentemente é unha peza moi importante da cidade histórica, é unha rúa moi singular, moi importante como a Rúa do Villar, e polo tanto pois a propiedade ten que actuar. Nos, claro, non podemos meternos en outras cuestións. Evidentemente sempre se falou que máis nos gustaría a todos e a todas ter a capacidade de adquirir ese equipamento, un equipamento sociocultural, así o indica a ficha do Plan Especial 1, é compatible, creo que a última planta con o uso residencial, pero aquelo é un equipamento sociocultural. Evidentemente, cousas que leín hoxe na prensa referidas á situación na que se atopa o inmoble, sería fantástico que algunha iniciativa privada pois tamén nos aí estaríamos pois en disposición tamén de apoiar este tipo de iniciativas, non? Porque realmente é un edificio que permitiría pois completar a programación cultural desta cidade, sociocultural desta cidade, comercial vinculada a actividade cultural que permitira pois que se recuperara ese edificio tan importante, non? Sobre o tema dos elementos que están pechando esa zona porticada da entrada da Sala Iago, pois evidentemente non é a mellor solución, pero sí que evita neste momento pois a situación na que se atopaba nos últimos tempos todo ese ámbito, non? Estaba sempre cheo de suciedade e nunha situación bastante impresentable, non? Non hai máis preguntas. Pois nada máis, moitísimas gracias. Nos veremos a semana próxima, a ver con que cousas ven aí o meu amigo, compañeiro Alejandro. A lo mejor algunha ten que ver conmigo. Estaré